Os días previos á fin de semana grande do Entroido, o Concello de Outes ofrecerá xa actividades para os máis cativos. Trátase do Obradoiro de Carautas que se desenvolverá na Casa da Cultura os días 7 e 8 de febreiro pola tarde. O sábado 10, os pequenos seguirán a ser os protagonistas coa festa infantil no Polideportivo Municipal. Aquí imos contar cunha programación ademais moi amplia e moi entretida. Será obradoiros de pintacaras, tatuaxes e globoflexia, haberá hinchables grandes, unha minidisco e incluso un fotocol. E ademais, ás 7 da tarde imos a contar co espectáculo Bailando de Animarte. Como ven, sendo tradición, o Mércores de Cinza será o día principal dos festexos en Outes, co concurso de disfraces que repartirá preto de 3.000 euros en premios. Unha vez remata a valoración do xurado deste concurso de disfraces, comeza o famoso desfile de Entroido, que sairá dende a Praza de Galicia e terá remate na Praza do Bosque, se o tempo acompaña, evidentemente, onde ao remate poderemos facer o enterro da sardiña. Este ano, ademais, temos a sorte de contar co xusto recén creado grupo de teatro amador da Asociación Terra de Outes, que van a facer o traballo de choronas para despedir a nosa querida sardiña, que teremos que enterrala o Mércores de Cinza. E, xustamente, para amenizar o desfile e a chocolatada posterior a entrega de premios e o enterro da sardiña, teremos a charanga Os Galácticos, que nos acompañarán e animarán un pouquiño esta tarde de Entroido, no día grande do Entroido de Outes. Aqueles que desexen participar no concurso deberán inscribirse no enderezo animacion@outes.gal ou no rexistro do Concello, tanto presencial como de xeito electrónico. Tamén se admitirán inscritos o propio día do certame antes de que comece no Polideportivo da Serra.